Cuba Información. Cales poden funcionar, ou mellor non para unha exportación directa, pero si digamos un modelo de inspiración para aplicar no noso país, ¿no? Entón, un dos medios que nós temos principais para coñecer a realidade de Cuba e escapar dese bloqueo mediático que tamén existe, pois é Cuba Información. Pero non só, nós temos tamén medios de moitos países. Procuramos, na medida das posibilidades, acudir a fontes alternativas, claro, e Cuba Información unha delas. Pois mira, o nome de Mar de Lume responde a un relato de Eduardo Galeano onde fala de un mar de pequenos fuegos, ¿no? Que serían as persoas que están activas neste mundo. Nos entendíamos que isto era como unha especie de metáfora da solidariedade, ¿no? Porque a solidariedade requiere activismo e militancia. Entón entendíamos que por aí podía haber unha especie de metáfora que significase un pouco o traballo que nos queremos facer neste ámbito. Nos tocamos tres puntos principais. O primeiro punto é a denuncia do imperialismo, a lado onde se produza. Non só do imperialismo armado que estamos estes días vivindo co tema de Siria, esta amenaza no tema sirio, ou como acabamos de vivir en Libia, en Afganistán, no Irak e en outros países onde hai ocupación e onde non hai tanto foco mediático, pero continua habendo ocupación. E digo non somente neses ámbitos onde o tema imperialista é moi evidente, sino tamén naqueles ámbitos onde o imperialismo se exerce a través de empresas, a maior parte das veces transnacionais, e tamén organizacións de axuda ao desenvolvemento, como a IOSEC, por exemplo, que bueno, despois de axuda ao desenvolvemento non ten nada, ¿no? Sino que ten outras atribucións reais, além do que é o propio... do que é o seu paraguas, ¿no? a súa tapadeira. Entón, nós denunciamos ese imperialismo, ese tipo de imperialismo tamén. Logo, o segundo punto é o apoio aos procesos de soberanía e de independencia, no caso de algúns países, e de soberanía á procura de autonomías máis ou menos avanzadas, no caso de outras nacións sin Estado. Estou me referindo, por exemplo, a casos como de Escocia, Cataluña, Euskal Herria, a casos como de Palestina tamén, Sáhara, Kurdistán, bueno, Pau Mapuche tamén, e hai outros, non? E logo, digamos, isto facémolo exercendo solidariedade de Galiza cara a esos povos, e
logo o terceiro piar é intentando que esa solidaridade viña de volta deses povos cara a Galiza, exportando e facendo coñecer a nivel internacional pois, o conflito nacional galego, que non é tan evidente como, como pode existir, por exemplo, no caso de Palestina, onde hai agresión armada, inclusive, ou no caso do, do Kurdistán, pero que tamén é, existe, vamos, está larvado e nós queremos expresar e que os povos do mundo coñezan tamén este, este conflito. Terceras redes de ida e volta, que é as redes solidarias de ida e volta, que é como nós as entendemos. Nos comenzamos en maio organizando, como estamos nacendo ainda, somos pouca xente de momento, non? Esta é unha organización que está crecendo. O primeiro acto que fixemos foi un acto simbólico, puramente simbólico, que era unha presentación de bandeiras de varios países, de varias nacións sin Estado, que están á procura desas autonomías avanzada sobre a independencia. E logo, aparte, digamos que isto foi un acto así máis xenérico, despois realizamos actos como palestras, con o tema de Cuba, co tema de Andalucía tamén, co tema do Kurdistán, co tema palestino tamén, realizamos concentracións de repulsa ante a invasión, primeiro ante o envío de armas aos chamados rebeldes sirios, e agora recentemente, despois de que os Estados Unidos tivesen anunciado a súa intención de invadir a Siria, pois contra esa invasión. E aí somos tamén un dos colectivos promotores dunha plataforma moi ampla que se teceu a nivel comarcal e tamén a nivel nacional no caso galego, que é Galiza contra a Guerra. Esa plataforma un pouco a que está aglutinando agora mesmo as movilizacións contra esta barbarie anunciada, que é o ataque a Siria. Non? Temos pendentes máis palestras do tema sirio, que é un pouco que agora move a actualidade da solidaridade internacionalista, e ao mesmo tempo pois, estamos tecendo tamén solidaridade con outras organizacións un pouco a intención de seguir realizando actividades con elas. Xa digo, todos os países do mundo e todas as organizacións do mundo as que podamos chegar e que compartillen os nosos principios ou sexan próximos, pois podemos traballar con eles, vale?